O informe emitido por Medio Ambiente advirte dos efectos negativos do macrovertedoiro, sen que as medidas previstas polo promotor garantan a súa corrección ou compensación. Esta resolución vén de dar a razón ao Concello, que dende un primeiro momento se posicionou en contra deste proxecto. Que o proxecto non reunía as condicións e as características que se adaptaran nin ao medio ambiente, nin tampouco ao urbanismo, neste caso ao medio ambiente. Recordamos que decían como detectar posibles filtracións nas balsas, pero non decían nunca como correxilas, nin como palialas, para que non afectaran os acuíferos que se atopan moi preto de onde iba a estar ubicada esta planta. Ao mesmo tempo, recordamos tamén que todas as escorredurías de toda esa zona, todas as aguas subterráneas, que ali son moitas, verquían todas cara a un punto. E iso é unha cantidade de agua grandísima debido á superficie da que recollería, podendo producir escorrentías e arrastres que tampouco se vían nin como palialos, nin como correxilos, nin ningún outro tipo de actuación. Urbanísticamente nós tamén aportamos que non respetaba nin as pendentes, nin as elevacións sobre terreo, que non era respetuosa nin urbanísticamente nin medioambientalmente. Ábrese agora un prazo de 15 días para que a empresa solicitante presente as alegacións oportunas. Rematado este período, estudaránse aquelas que foran estimadas e volverá a someterse a proposta de resolución ante os órganos competentes.